Ben, boas tardes a todos. Creo que non vai ser necesario que presente a Xorxe, pero sí vou falar un pouco da miña impresión do libro e da relación que este ten, desde o meu punto de vista, coa trayectoria intelectual del, non? Que eu coñezo, evidentemente, ademais de compartir puntos de vista en moitas cuestións moi semellantes, compartimos labor docente que no meu caso e no del creo que tamén é a dedicación central, non? da nosa trayectoria persoal. Desde a primeira liña, cando comecei a lectura, viñeron a mente algunhas dos aspectos da personalidade de Xorxe que se acusan desde o primeiro conto xa, non? Teñen que ver coa súa trayectoria, é dicir, cos seus traballos publicados, coa tese de doutoramento, sobre as falas secretas, sobre as xirias, non? Sobre todo ese mundo, un aspecto que está moi presente, eu creo que casi na práctica totalidade dos contos. E por outro lado tamén por unha pulsión que o leva, non, ao mundo popular, sempre entendido desde os seus recunchos inexplorados, non, que aparece tamén no relato Tesouro do Apalpador, que publicou hai un ano, máis ou menos, quero recordar, e que polo tanto recolle outro aspecto, non, da personalidade do traballo del, que creo que tamén se reflite nos contos. A definición que aparece no libro eu creo que nos pode servir de guía moi ben do que é a maneira de concebir a literatura e o relato, non? Na súa obra. Fala de que ele é filólogo, efectivamente filólogo, son os relatos dun filólogo, que el é filólogo no sentido etimolóxico, é dicir, que o culto á palabra, e falo de culto no sentido que quen lea os relatos pode encontrar que hai moitos cultos ocultos aí nos relatos, o aspecto de culto á palabra está moi presente en toda a súa obra, que o nironauta, é dicir, navegante polos soños, e que ese aspecto está absolutamente presente na maioría dos relatos tamén, e de feito nalgún casi se pode entender casi como unha especie de declaración de como navegar, non? O Nironautas en Abril titúlase o cuarto relato, non? Que eu creo que casi unha poética da navegación alrededor do soño, non? Que a mí me sorprendeu, pero que logo comprendín con conversas con Xorxe, porque o lera evidentemente antes, non, de algunha destas conversas, e que me deixou abriume liñas de lectura distintas, non? E levoume a mente, logo comentarei algunhas cuestións que a mellor lle serven para escribir outro conto, que agora comentaremos. Ben, logo falaba de tanguista, non vou entrar nesa faceta que seguramente moitos coñecedes, pero que tamén coñecía, evidentemente, non? E o de investigador de criptoleptos obviamente está presente porque aí está a tese, e nese sentido creo que nos relatos aparece como o que entendo por criptolepto, é dicir, esas falas ocultas que están tan presentes en todos os relatos, non? É dicir, lo oculto que serve como soporte do soño, e o soño que serve para construir un mundo que de alguma maneira nos pode funcionar como paralelo, pero moi real, non? Ao mundo cotidiano, ao mundo de todos os días. Bueno, eu creo que con iso define moi ben o que podemos percibir calquera na lectura destes contos, que a mí resultaron extremadamente atractivos. Teño que recoñecer a miña sorpresa, porque sabía das súas inclinacións, pero non lera os contos de Xorxe, polo tanto foron para mí unha revelación en certo sentido. Como revelación e suxestións, bueno, leváronme algunhas cuestións que a mí me resultaban moi atractivas, e de repente os contos de Xorxe leváronme, por exemplo, ao mundo antigo, pero un mundo antigo que está moi presente nos relatos del, como mundos revelados, como mundos que están no alén, que están no outro lado, que están en universos
que se poden seguir por vías, por vieiros medio ocultos, non? E algúns que me levaron ao plano persoal, é dicir, dous deles vou por. Un deles, que non o sabe el, no relato que creo que se titula, en dos primeiros, A deusa dos afiadores, pode ser. A deusa dos afiadores é un relato que fala das sociedades americanas, non? É exactamente ese relato. Ben, pois, de repente me encontrei que algunha destas sociedades que eu coñecín realmente algunha persoa que foi desas sociedades. É dicir, que claro, e que ademais traían cando eu os coñecín hai 20 anos eran persoas que tiñan máis de 80 anos, e concretamente un membro da sociedade de Pondal que se chama Bernardo. Non sei se soa, non? Sí, había dous Bernardos. El asinaba como Bernardo. Recordo, e coñecino personalmente en Vigo, e traía, e chegou ás miñas mans, curioso, pois podes construir outro conto con eso. Traía un volume grosso de poemas en escrita reintegracionista que pasaron polas miñas mans e pasaron tamén polas mans dun investigador e escritor e poeta galego, non? Amigo, moi bo amigo meu, que pode ser o nome, era Manuel Forcadela, que seguramente yo comentarei eso, e que de repente vamos, cando estaba lendo este relato chegoume aquela memoria daquela lectura daquela persoa que supoño, non sei, logo vin unha nota necrolóxica e algúns aí xa ben anos, non? Porque ele era un home moi maior, eu creo que superaba, creo que os 85 anos perfectamente, xa daquela, estamos falando de anos 90. É dicir, que todo este mundo tamén é un mundo que segue sendas entre o real e o ficticio, non? Nos relatos, pero que ten moitos elementos cos que de repente nos podemos encontrar, non? E a outra que me suxeriu é unha percepción histórica, non? Que é o tema presente en moitos relatos do onírico, non? O Onironautas en Abril sería un exemplo perfecto da teorización disto. E que de repente pensei, digo, Xorxe, si nunha vida anterior moi probablemente sería algún dos interpretadores de soños, por exemplo, do templo de Memphis de Serapis. Coñeces a historia dos templos de Serapis, non? Pois ese tipo de personaxes que son personaxes reais, ademais, que están moi documentados, non? E que de repente me levou a lectura pensando nos textos do Egipto helenístico, non? Daqueles profesións que serían en certo sentido unha mestura entre o universo que está presente na obra del, non? É dicir, ese mundo do onírico como unha maneira de vitalizar a propia existencia, non? De unha maneira paralela, pero intensificando, digamos, todo, porque ese aspecto de intensificación está moi presente en todo o libro, non? De intensificar a vivencia, en definitiva, non? Que é o que aparece nos contos. Esa, e por outro lado, casi como un precedente do que sería a interpretación dos soños no sentido psicoanalítico, non? Que tamén estaría aí. É dicir, que de repente a min particularmente e creo que o mellor que se pode dicir dun libro, non? Que abre suxestións, que abre pistas, non? Que abre lecturas, que polo tanto permite establecer ligazóns, non? Coa túa vivencia e coa túa o teu aspecto tamén, ata mesmo no caso del, porque hai tamén unha carga intelectual nos relatos, non? É dicir, coa túa lectura, non? Da vida e ao mesmo tempo a lectura dos procesos de carácter cultural, non? No caso del, obviamente, Galicia está non presente, é omnipresente, non? No conxunto dos textos, pero é unha Galicia subterránea, é unha Galicia máxica, pero non no sentido tópicamente máxico, non? Sino unha Galicia que o misterio é parte dunha construcción alternativa, en certo sentido, non? É dicir, unha alternativa, pero que ao mesmo tempo é unha alternativa que está desde a vivencia, o que é moi interesante como maneira de enfocar o relato, que non quere simplemente producir unha sensación de que
un certo sentido de didactismo, non? Digamos, non quere convencernos de nada, non? Sino que nos quere abrir vías, non? O sea, de suxestións, de mundos, non? Que nos permitan, por lo tanto, por un lado, goce da lectura, e por outro lado tamén o pensar no sentido de abrir camiños a hora de sentir de outra maneira a nosa relación co noso país, ¿no? Que está aí, é dicir, está case desde o natural, ¿no? Desde, é dicir, esa terra que está aí do telurismo, non? Pero non nun sentido esencialista máis ou menos vulgar ou panfletario, todo o contrario, sino nun sentido de vivencia íntima, de carnalidade, non? De fusión, en certo sentido, ¿no? Con esa natureza social e vital, o sea, física e cultural, ¿no? As dúas cousas. É un pouco a impresión, é dicir, eu creo que unha lectura o mellor que se pode decir desde o meu punto de vista, que permita abrir vías de coñecemento, abrir vías de sensacións, e iso creo que nos relatos dele están moi presentes, e a mí particularmente me resultaron extremadamente estimulantes, co que lle agradezo que me convidase a estar neste acto e que me permitise ser el lector privilexiado dos seus relatos. Moitas gracias. Boa tarde, moito agradecido pola vosa presenza aquí. Agradecer tamén a Carlos que me presentase e agradecer as súas palabras. Agradecervos a presenza nesta presentación do libro Frouma de Rubens. As palabras Frouma e Rubens teñen para min unha carga evocativa grande porque trasladanme a un pasado xa afastado e trasladanme a unhas vivencias antigas. Eu vin estas palabras hai moitos anos xa na miña aldea. Frouma é unha das maneiras de chamarlle as follas dos piñeiros, das moitas que hai, é unha delas que escribe pola zona de Celanova. E Ruibéns, en outras variantes Ruibéns, os rubiáns son as nubes vermellas que podemos ver no horizonte algúns días. Tanto unha como outra teñen para mí, repito, bastante forza evocativa. Non sei como un día surxiu xuntalas e crear esta locución de Frouma de Ruibéns que aparece nun dos relatos do libro. Ocorreume e a forza evocativa sumouse, multiplicouse e variou. Todo a carga emotiva e afectiva que para mí podía ter, por iso ao final decidí impor no título. Dicía que levábame a recuar no tempo a miña memoria. A memoria é unha recuperación do tempo, o pasado. O pasado é ese tempo que xa non existe, de alguna maneira, ben porque pasou tanto do espazo cronolóxico que consideramos que iso xa está morto, que xa é algo diferente ao presente. Ás veces sen ter pasado moito tempo, porque algún acontecimento produce unha ruptura temporal e consideramos que esa é outra etapa. E desde ese momento queda unha memoria máis ou menos real que imos modificando e que ás veces até se pode confundir con fantasías, con soños. O tempo é algo relativo, é algo sobre que moitas veces reflexionamos e eu teño reflexionado moito. É relativo do punto de vista da física, como demostraron as investigacións modernas desde hai 100 anos, en contra de toda a intuición natural, que nos levaría a pensar que o tempo é algo concreto e objetivo, que o tempo é igual. Non é así. Iso sabémolo desde hai aproximadamente 100 anos pola CIE, polas investigacións da ciencia, pola teoría da relatividade. Mas tamén hai un tempo psicolóxico do que todos somos conscientes, todos estamos conscientes que é relativo tamén. Ás veces o tempo pasa depresa, ou sentimos que pasa depresa, outras veces sentimos que pasa devagar. Normalmente pasa depresa cando estamos desfrutando, cando é un momento agradável, e pasa lento cando son momentos desagradáveis.
Tamén todos temos a experiencia psicolóxica de que a percepción do tempo diferente segundo as épocas da nosa vida. En xeral na infancia o tempo pasa lento. Esperamos con ansia que chegue o noso seguinte aniversario, que chegue o seguinte Natal e non dá chegado. Mas temos a experiencia, polo menos que somos adultos con algúns anos, que parece que o tempo se acelerase, que cada vez os anos pasan máis depresa. Segundo faz máis anos, esa sensación aumenta, como que se está acelerando, e cando te decatas parece que hai pouco que foi Natal, ou que hai pouco que estabas no 2014 e agora xa estás no 2016. Esa é unha percepción totalmente subxectiva. Ese é o tempo, é a consciencia do tempo, ou o tempo da consciencia. Unha reflexión que se pode facer é a seguinte: se é subxectiva esa percepción, se cando os momentos son agradáveis pasa depresa e é simplemente subxectivo, non é real. O sea, un minuto no planeta Terra, en condicións normais, sen viaxar a velocidade da luz, é un minuto sempre. Se pasa depresa neses momentos desagradáveis e lento nos desagradáveis por unha simples percepción psicolóxica, porque nos engana a nosa percepción do tempo, tal vez poda existir unha maneira de mudar iso. Tal vez podamos ter esa percepción do tempo que teñamos de pequenos, de que o tempo pasa lento. Con isto que conseguiríamos? Non viver máis tempo, evidentemente, pero sí que a vida que nos rendese máis, como que os anos duran máis, todo dura máis, e como que morrerías máis farto, canto vivín, e non esa sensación de que todo é efémero e pasa moi depresa. Se iso fose posible, levanto a questón, é posible iso de alguna maneira? Hai escolas filosóficas, escolas místicas que teñen traballado sobre isto. O Tantra, o Tao e outras filosofías orientais falan de sair do tempo. Mas en xeral propoñen isto desde unha perspectiva ascética, mística, en que o tempo fica parado, realmente non hai un desfrute do tempo. É sair do tempo para perder esa concepción e de alguna maneira deixar de sofrer a sensación de vertixe de paso do tempo. A questão que eu coloco é diferente. É unha percepción consciente, non mística, de sair do tempo, ou nin sequer sair do tempo, senón de percebelo diferente. É como un soño, teño pensado nisto como un soño. É posible isto? Podería eu facer isto? Falando en soños, nos soños tamén hai unha percepción do tempo diferente. Cando soñamos unha noite normal, temos varios soños todos, e eses soños, esas experiencias que temos, ás veces pode pasar moito tempo, ás veces o tempo está parado, a consciencia do tempo nos soños é diferente. E aquí conecto con outro dos temas que comentaba antes Carlos, que son os soños. Que son os soños? Teñen fascinado a humanidade desde a antigüidade. Como todo o que descoñecemos e non sabemos explicar, relacionase moitas veces cos deuses, coa divindade, e en todas as religións se ten sacralizado os soños e se teñen feito interpretacións, e até os nosos días se xoga coa interpretación dos soños. Mas que son os soños? Voltando a unha experiencia persoal sobre os soños, unha das primeiras experiencias que teño de soños moi desagradável, cando era moi pequeno, non sei a idade, pero moi poucos anos, tive un pesadelo moi desagradável. Normal ter pesadelos, mas era consciente que fora un pesadelo que eu vivira soñando. Por tanto, o seguinte día que me tiven que deitar e ficar dormido, estaba morto de medo, porque sabía que ia a dormir, que ia a soñar, e podía existir a posibilidade de volver ter un pesadelo. Pero claro, non podía evitar dormir, nen soñar. Esa obsesión polo medo a soñar provocou que soñase e estivese consciente de que estaba soñando. Falo de neno e con moi poucos anos. E iso era terrible, porque de repente era consciente de que estaba nun soño e dicías, estou a soñar, por tanto podo ter un pesadelo, hai que escapar de aquí. E eu quería ser dese soño, e era como estar atrapado nun labirinto. Lembro que unha vez, accidentalmente, caín por unha altura grande, por un muro, non sei por onde, e acordei. Esa experiencia servime para que o seguinte soño en que estaba consciente de estar soñando e aterrorizado de poder ter un pesadelo, querendo acordar,
tirábame por muros, tirábame por alturas grandes a ver se acordaba, pero non funcionou. Funcionou outra cousa, tiña moitas ganas de orinar, puseme a orinar e acordei, porque con efeito comecei a orinar de verdade. E entón comecei a facer iso noutras ocasións que tamén tiña estes tipo de soños conscientes e volvía a morrer de medo, polo medo a padecer un pesadelo, e volvía a orinar, pero xa non sempre funcionaba. Cos anos isto foi pasando e fun esquecendo isto. Pude ter algunhas outras experiencias de lucidez en soños que pasaron inadvertidas ou que non lles den importancia, pero hai uns anos tiven outra curiosa. Soñaba que estaba na cociña da miña casa e os soños teñen a máxia de parecernos totalmente verídicos e reais, non? Cando estamos no soño, o habitual é non dubidar da súa realidade, aínda que podan acontecer cousas do máis absurdas posibles, pero nunca dubidamos normalmente de que estamos na realidade. Neste caso non era un soño absurdo, estaba cociñando na miña casa, unha situación que non ten nada paranormal. Mais reparei, ollei para a miña dereita onde teño un pequeno patín onde estendo a roupa e reparei que as cordas onde estendo a roupa, que están a 2,5 metros do chao, máis ou menos, estaban demasiado próximas unha da outra, de maneira que se estendía a roupa para secar non ian ficar enxoitas facilmente porque non había suficiente espazo para que o ar percorrese. Todo este razoamento científico fixe no son. E eu dixen, pero que me pusen esas cordas, ese son parrudo, non as pusen así, non estaban así. Como non van estar así? Se están así, estou vendo, están así. Así comezo a pensar isto, que estupidez, pero alguén máis puso así, pero non pudo entrar ninguén. E de repente dubido, eso estou a soñar. Entón comezo a olhar ao meu redor, a tocar, non, estou a soñar, isto é unha realidade, que bárbara estou a soñar. Mas sigo coa teima, e de repente digo, é posible que estexe a soñar. E o importante deste soño é que non só fun consciente, senón que dixen, se estou a soñar, podo facer determinadas cousas. Antes deste soño, nesa época, soñara moitas veces que voaba, que é unha experiencia tamén habitual nos soños, que probablemente moitos de vos tamén teríades, e que é especialmente pracenteiro. Eu teño dúas maneiras de voar nos soños. Unha é así tipo Mary Poppins, estou de pé e de repente comezo a voar, comezo a patear e abollo. E hai outra que deslocándome en horizontal, así como o Superman. Así, son as dúas maneiras, as dúas técnicas que desenvolvín. E era moi pracenteiro, moi pracenteiro. Os soños son totalmente reais. O mellor simulador de voo que podemos ter é estes que agora se crean cos programas informáticos, unha porcaría comparado coa sensación esta de voar. É un realismo total, e ves o Vigo por riba, unha vez fun até así, é espectacular. Bon, estaba contándovos que estaba neste soño en que eu dubidaba se era real ou non polo tema das cordas onde estando a roupa que estaban demasiado próximas unha da outra. Ao final chega a conclusión que isto é un soño. Entón digo, pois, se isto é un soño, en vez de sair correndo como cando era pequeno a orinar ou a tirarme abaixo para acordar, como as experiencias anteriores dos soños que tivera nas meses anteriores foran gratificantes, voando, entón dixen, pois nada, a voar, e abrín a xanela, e houve, no momento xusto en que me impulsara a voar, lembrome perfectamente que houve un momento de dúbida, a dúbida voltou, e dixen, pero eso non estou a soñar. Me boto pola xanela, voume esnafrar. E vai a morte máis estúpida, ademais, non? Esnafrase pensando de voar. E de repente, non, este é un soño. Lánzome con confianza e voo. Ese soño, despois acordei o día seguinte, lembrei-me do soño perfeitamente, e pensei moito nele, foi moito interesante. En días non moi distantes voltei a soñar, estando consciente que estaba soñando, e voltei a repetir a experiencia. Como seres humanos somos todos iguais, psicolóxicamente, rapidamente deducín, se isto me pasa a min, seguro que hai xente que tamén lle pasa. Entón fui a internet e a buscar información e descubrín que isto se chaman soños lúcidos. Cando estás no soño e és consciente de que estás a soñar. Isto habrá por aí 12 ou 13 anos a acontecer isto. E, bueno, como sempre, cando buscas no internet, o primeiro que aparecen, pois, cuestións extrañas, non? Cousas relacionadas co esoterismo, co budismo, coa religión. Como estou familiarizado cos temas de antropoloxía, rapidamente fui capaz de descartar iso, e finalmente topei con páxinas serias que falaban do punto de vista científico. Os soños lúcidos só se estudan dun punto de vista científico desde hai 2 ou 3 décadas, 4, porque a ciencia que traballa
sempre coa obxectividade e con materiais concretos, sensibles, palpáveis. Non podes soñar con algo que non podes traballar, non podes estudar algo que é unha mera declaración verbal dunha persoa que ten unha fiabilidade relativa. Mais a ciencia avanza e hai maneiras de saber, con certos aparellos, certos cabos que che poñen na cabeza, de certificar que tes consciencia nos soños. Por tanto, isto está demostrado científicamente, non somos uns iluminados os que falamos disto porque por facernos os orixinais, está demostrado. Comecei a ler sobre o tema, teño unha boa biblioteca sobre este tema, lin de todo, interésame tanto o científico como o de tipo que eu chamo antropolóxico, que de tipo estudos místicos. Os soños lúcidos coñécense desde a antigüidade, os grandes peritos nestos son os budistas tibetanos, tamén os xamáns toltecas e os sufis islámicos, son os que máis traballaron nisto e teñen, é moito interesante os seus traballos, explican técnicas, porque hai técnicas para repetir isto. A experiencia esta boa que eu tiven, claro, bonita era repetila. Se me poño a esperar todas as noites a soñar, a ver se soño, podo soñar ou non soñar, poden pasar anos e non volter a ter soños, pero hai técnicas para repetir isto e despois para traballalo. Os budistas tibetanos en concreto, tamén os xamáns toltecas, teñen moito escrito sobre este tema. O problema, a parte, digamos, metodolóxica ou técnica está ben, pero o problema é que o afocase que eles dan é unha afocase mística. É unha afocase da trascendencia, do contacto co alén, cos deuses, que eu non me acaba de convencer moito iso. Non hai moitas probas, entón prefiro ir a cousas máis científicas. Elín tamén, claro, os traballos científicos, é unha disciplina tan recente que os maiores especialistas están vivos, como Steph Laberge, que é un cientista que traballa nestes temas. Bon, a partir de aí aprendei a provocar estes soños, a traballalos e a facer máis cousas nos soños lúcidos. E relacionaba isto co tempo, co que o tempo dos soños é diferente. Nos soños lúcidos o interesante non é só ter o soño lúcido, sino ser capaz de facer cousas aí. Algo moi interesante é que temos un tipo de consciencia diferente. É difícil de explicar. Ves as cousas de maneira diferente. Hai maior lucidez para ver os problemas ou para facer cousas. O interesante do soño lúcido non é só ser consciente no soño, é facer cousas no soño. É dicir, estou no soño, o primeiro que fai un soñador lúcido, un onirorauta que comeza a profesionalizarse, digamos, no sentido de que comeza a traballar isto para repetilo, o primeiro pasalo ben, é como estar nun parque de atraccións, vou voar, vou ir a tal sitio, buscamos prazer de todas as maneiras. Despois, cando xa te divertiche moito, comezas a pensar noutras cousas, comezas a ver as posibilidades que iso ten mesmo para pensar de outra maneira. Hai moitas maneiras de manipular os soños e unha delas é curiosa porque liga con certas supersticións ou tradicións que eu coñezo da etnografía galega e da antropoloxía xeral, internacional. Falaba antes do poder evocativo da palabra, pero hai outra superstición universal que é o poder convocativo da palabra. O poder convocativo é que nos nomeamos algo e iso pode suceder ou acontecer. A maxia tradicional utiliza unhas palabras, non? Diso abracadabra e prodúcese o feitizo. As religións é algo así. O sacerdote, o xamán, di unhas palabras máxicas, unhas palabras neste caso religiosas, sagradas, e converte a auga normal en auga bendita ou fai unha transformación, é o poder da palabra. A superstición da presenza do aquilo que evocamos é universal e ás veces pode ser negativa. Na Galiza tradicional, pois, por exemplo, na Galiza tradicional un personaxe importante é o diabo, que non é, aínda que o diabo cheganos máis ou menos desde o catolicismo, onde que habían cousas parecidas, o pobo galego dalle unha personalidade particular, o diabo, está moi presente en toda a cultura popular, e máis que o diabo católico, o diabo ortodoxo é unha especie de trasno, un trasno diabólico. E aquí existe a superstición de que cando falamos de algo bo, isto se pode estragar simplesmente por nomealo. Entón existía a frase existe de dicir o demos xa xordo, non? O sea, este ano ainda non apañei unha gripe, diz, o demos xa xordo, porque o simple facto de eu nomear iso pode estragalo. Nos soños isto se converte en realidade, porque podes manipular o soño de moitas maneiras. O máis fácil é falando, non? Quero estar aquí, o voar, xa voas, non? É maravilloso. O sea, que o poder evocativo da palabra
transformase nun, o poder, repito, convocativo, que é diferente, convocar e facer presente, transformase en algo real nos soños. Isto enlaza tamén co que falaba antes de Frouma de Ruibens, ese poder evocativo que me levaba a outro mundo. As palabras enlazan con isto. Antes engadir outra cousa, outra reflexión relacionada cos soños lúcidos. É bastante habitual que os soñados onironautas, os que con frecuencia temos soños lúcidos e traballamos con eles para ter máis e para avanzar no dominio dos soños lúcidos, fagamos algunhas reflexións. Durante moito tempo, antes de ter lucidez nos soños, cando todos os nosos soños pensábamos que eran realidade, vivíamos esa realidade cada noite convencidos de que esa era real, ando que houvese cousas absurdas. A lógica do soño permitía que aparecesen monstruos, que aparecesen seres queridos falecidos, que nos tiña que facer reflexionar e dicir, isto non pode ser verdade, porque a miña boa se morreu, como está aquí. Nos realmente aceitamos no soño iso, aceitamos o absurdo e o paranormal. E non o pomos en causa, non o cuestionamos. Mas desde o momento que adquires lucidez, comezas a cuestionar. Entón, claro, o paralelismo, supoño que xa se vos está a ocorrer, se eu antes vivía un soño sen nunca dubidar que iso era real e un día descubro que non é tan real, se cadra esta outra vida que temos, non todo é tan real, estamos convencidos de que é real, pero se cadra unha realidade parcial. Evidentemente hai unha realidade material, hai unha física que nos convence de que é real por un lado, e é verdade, unha física que podemos comprobar, pero esa mesma física é unha armadilla porque arrastra consigo outras cousas. Entón a primeira conclusión é iso, se cadra non todo real. Isto enlaza tamén cos descubrimentos da psicología moderna, que nos di claramente que nos interpretamos a realidade sempre, mesmo a realidade do punto de vista dos sentidos, vemos parte da realidade, non vemos todas as cores, non sentimos todos os sons, os animais teñen unha percepción diferente dos cheiros, dos sons, nos seleccionamos unha parte da realidade do punto de vista sensitivo, mas o que é máis importante do punto de vista psicolóxico. Por iso non todo o mundo vive na mesma realidade, e por iso os desencontros que hai entre nós, porque vivemos moitas veces realidades diferentes, nos interpretamos a realidade de maneiras diferentes. Dicía entón que este coñecemento dos soños leva tamén a facer esta reflexión. Que parte dese mundo que é real é tan real ou non? Todo é como eu penso que é real ou non? E unha segunda conclusión, eu antes vivía os soños e mesmo nas meus primeiros soños lúcidos tampouco facía nada, estaba a velas vir, e de repente comecei a interagir co soño e a manipulalo. Que posibilidades hai entón de que a realidade na que vivemos podemos interferir nela moito máis do que interferimos, convertendo noutra realidade. Son reflexións que fai o nironauta, o soñador lúcido, que lévanos a un campo ambiguo entre que o limite entre o que é real e posible e o que é unha fantasía non está moi claro. Falaba antes das palabras, de como nos soños podemos manipular a realidade con palabras. A palabra é moi importante en todas as culturas, non nosa máis porque vivemos unha época en que a identidade ten bastante que ver coa cultura e coa lingua. Outro tema interesante é a identidade, o que nos dá identidade. Noutros ámbitos culturais, noutros momentos da historia, a identidade pode ser cosas moi diferentes. A identidade pode ser a religión, e hai culturas en que a religión, e na nosa non foi, ser dunha religión ou ser de outra. A lingua podía non ser tan importante, o sea que a identidade é moi relativa, é aquilo que idos damos importancia. Hai xente que a identidade pode ser do Celta ou ser do Desportivo, esa é a identidade principal, e despois o outro secundario. Mais, en xeral, no mundo europeo, occidental, ao que nos pertencemos, ao longo desde o século XVIII, nomeadamente XIX e XX, as identidades de grupo, as identidades nacionais están moi vinculadas a cosas obxectivas. No caso galego, a lingua. De facto, o galeguismo nace e desenvolvese moi vinculado á lingua, máis mesmo que noutros movimentos identitarios próximos a nós, como o vasco ou o catalán. No noso, a lingua é fundamental. É a palabra da tribu, mesmo independentemente da liña política do nacionalismo,
A identidade coa lingua arrastra moitas persoas. A palabra identidade, ou fai parte da identidade. Antes que Carlos recordaba os meus estudos sobre as xirias gremiais, que para mí foron moi interesantes, non só do punto de vista estritamente lingüístico, descubrir moitas palabras e moitos usos diferentes, mas tamén o da identidade. Por exemplo, o barallete que falan os afiadores ambulantes tiña varias funcións. Unha era de falar entre eles en seren comprendidos, que sempre unha vantaxe en algunhas circunstancias. Outra era signum de grupo, que se di en antropoloxía, identidade. De maneira que se dos afiadores se atopaban por aí nos camiños, recoñecíanse non só pola roda e porque sabían afiar, sino porque falaban igual, falaban o barallete. Se un afiador topaba con outro que non sabía barallete, ese era un intruso. Un afiador sabe barallete. Calquera afiador que circulaba pola Península Ibérica, toda Galiza, Portugal, España, eran todos galegos, tiña que falar barallete, era unha marca do grupo, e só se podía ensinar iso os que pertencían ao grupo. Un fillo de afiador, se non era afiador, xa non podía falar barallete. A palabra é identidade. As palabras teñen unha forza impresionante, non? Porque con palabras podemos namorar ou podemos facer dano. Hai un... Oxe, falaba con miña nai dicía eso de que as palabras voan e a escrita permanece. Verba volant, escrita manent, que dicían en latín. As palabras voan, desaparecen, a escrita permanece. Mas non é sempre así, nin tan así. As palabras que nos dicemos teñen sempre, as persoas que nos rodean, teñen sempre unhas consecuencias, aínda que se digan, aínda que voen, fican aí, non? Para ben ou para mal. Ese é o poder da palabra. No caso noso, dicía, no caso de Galiza, hai todo esa defensa da lingua e da palabra, que é a súa obxectivización e a súa materialización máis evidente para todos en ser lingüista, leva a defendela, leva a sacralizala e leva case un fetichismo da palabra. Aquí hai un fetichismo por a lingua, ás veces até pode ser exagerado, ás veces é por a lingua, ás veces até pola ortografía de como representas esa lingua, é interesante, como a xente se entusiasma con isto. E chega a ver o que eu chamo até comportamentos un pouco religiosos. Para min os comportamentos religiosos non son os daquelas persoas que acreditan nunha religión, que se senten unidas por iso e que condicionan a súa vida ao redor dunha idea subxectiva. Ás veces as persoas que compartillan algo que consideran importante, como pode ser a defensa da lingua ou este fetichismo da lingua, chegan a sentirse moi unidas, a viver ao redor disto e a crear case, non vou dicir unha seita, pero case con comportamentos parecidos. E na Galiza tradicional, este grupo, que existan grupos humanos moi coesos, moi cohesionados, que forman clans, ou que forman, non é a palabra seita, pero grupos fechados, tanto reais como a medio camiño entre o real e o fantástico, son moi habituais. A Galiza tradicional desapareceu, o modo de vida tradicional, é todo un mundo fantástico cando nos achegamos a ele, é un motivo de inspiración para calquer criador de calquer ramo das artes e da criación, porque é fascinante. Na Galiza tradicional había moitos tipos de individuos, uns reais, outros fantásticos e moitos a medio camiño, e había grupos. A xente coñece a compaña, pero había outro menos coñecido que a sociedade do oso, que eran vivos. Era parecido a compaña, mas eran vivos. E tiña unha sociedade religiosa paralela moi curiosa, que está entre medio camiño da realidade e a fantasía. Non sabemos se isto realmente era así, pero os etnógrafos do XIX recollen a sociedade do oso, porque reuníanse de noite con uns osos de morto para se iluminaren. E os pastequeiros, que aínda algunha debe andar por aí, que era un grupo de menciñeiros, de curandeiros de Pontevedra. Pastequeiros ven de que eles imitaban sempre a lingua, a xiria da religión. Os gregos tamén teñen unha xiria, que non se entende, que é o latín. De facto, algunhas xirias gremiais galegas, como dos canteiros, falanse do seu latín, nós tamén temos o noso latín. O latín é unha cousa que non se entende, que é algo máxico. Os pastequeiros ven de pax tecum, en latín paz contigo, a paz xa contigo. Entón eles metían 4 latinismos, sempre metían o de paz tecum. E o grupo para mí máis fascinante da Galiza tradicional son os baluros.
totalmente esquecidos hoxe en día, e dos que hai moi pouca información. Os Valuros foron un clan de moinantes, de xente ambulante que andaba polas feiras, procedían todos da Terra Chá, de Cospeito, de Castro de Rei, e despertaban nas xentes unha mistura de admiración e terror. Eran unha mistura de feiticeiros, curandeiros, exorcistas, sacerdotes, xa que o que se diríamos que vivían da ignorancia allea. Foron perseguidos ou condenados pola Igrexa, porque claro, entraban en concorrencia. Eles facían de todo, vendían estampiñas, curaban, pedían en nome das 100.000 virxes, nada máis de 100.000 ou 10.000, unha cantidad inmensa, que estaban no lago de Acospeito, na Terra Chá, rezando unhas cousas moi extrañas. Hai moi pouca información deles, Murguía recolle algunha, e hai unha que... Risco tamén, e hai unha frase que aparece nun documento que fala deles que din: é a xente máis ruín que hai na Galiza. E este clan de moinantes, que é fácil imaginalos nunha Galicia tradicional, nunha Galicia inserida na ignorancia, tamén na fantasía, en que todo pode ser real e non pode ser, en que os gregos non deixan de ser outros feiticeiros máis, imaginar esta xente que vivía do conto, misturando daqui e dalá, misturando das crenzas populares e da religión católica, e aproveitando ese don que eles tiñan para rogarse un poder sobrenatural, aproveitalo para asustar a xente e vivir deles. Ben, eu coñecía isto desde há moito tempo, porque sempre me interesou a etnografía, e nomeadamente a galega, evidentemente. Había unha historia que me pasara pola cabeza, unha fantasía desde hai moitos anos, que un día teño que escrever isto, pero nunca o escribí. E un día comecei a escribela, fantasía que na orixe non tiña nada a ver cos Valuros, pero cando comecei a escrever sobre uns personaxes determinados, de repente apareceron os Valuros e dixen: estes poden ser a versión moderna dos Valuros, a reactualización deste grupo de moinantes desaparecidos, como toda a Galiza tradicional. Non sabemos que foi desta xente, deste clan. E foi unha cousa extraña e que cadrou moi ben. Parece que estes poden ser os Valuros. Viñeron como desde o tempo, desde un tempo perdido, atravesando a fantasía, viñeron os meus soños con esta palabra que non sabe que significa ni onde ven, o de Valuro, que hai moitas teorías, ninguna demostrada. E pasou algo extraño tamén con estes Valuros. Normalmente, un ten unha fantasía que pode gustar máis ou menos, ás veces escrébela, outras non a escreves, en todo caso pasa, escrébela, pasa e xa está. Mas o tema dos Valuros, que repito, desde hai máis de 20 anos, non con o nome de Valuros, pero sí que a súa historia tiña pola cabeza como unha cousa que me podía apetecer algún día escrever. Moitos anos despois de pensala por primeira vez, comecei a escrevela, identifiquei eses personaxes cos Valuros, fixe unha pequena historia, e despois diso continuaron, non desapareceu da miña cabeza esa fantasía, como outras moitas que escrevo e acabouse, non me lembro delas. Quedaron aí, é curioso, e quedaron aí como se sempre tivesen estado, e como se eses seres de alguna maneira existen e fosen familiares. E aí vinculo isto tamén, iso, cun tempo pasado que volta a nós, que chega a través da fantasía, dos soños, a través de unha palabra inspiradora. Bueno, deixar por aquí. Estes temas de que falei, e de algúns outros, pero sobre todo destes temas, tratan os relatos que escreví neste libro. Espero que a charla fose agradável e agradezo máis unha vez a vosa presenza aquí. Moito obrigado.